Remataron ao meu irmão dunha forma moi violenta, moi violenta. O meu fillo me chama, era que o tío tuvo un accidente. Foi tramado no seo dunha propia familia. A Garda Civil detivo dous familiares do condutor de autobuses de Verín que aparecera degolado na empresa en que traballaba. Levaba 11 meses separado de feito da súa muller. O interese económico e tamén os ciúmes. Hai que facer algo, non? Hai que parar a Bernardino de alguna maneira. O sicario fai o mal, sabendo que a fantasía homicida é de outros. O único que lle importa son os cartos. Había mucha evidencia de lucha. A puña o diñeiro era a Lola, a muller de Bernardino. Foi o típico ataque sorpresivo e pola espalda, anulando a súa posibilidade de defensa. Eu xa dixen que eran elas, pero non había as pruebas suficientes. Tendo 3 sospeitosas, cual era o papel de cada unha? Alberto foi chave para que ese crime se tivera cometido. Ten que haber alguén que un día a unha hora é o primeiro que dice e se o matamos? Non cabe na cabeza outra cousa que a venganza. Solo venganza. Unha nai e unha filla que matan a un pai. Segundo nos informa o tacógrafo, chegou sobre as 21 a 25 horas aproximadamente. A morte foi sobre as 9:30 de menos 20. Porque eu chamei ás 9:30 xa non me contestou. A vítima está manipulando o teléfono, está chamando máis ou menos uns 14 minutos. Unha vez finalizada esa chamada, ás 21:40, a partir de aí sería cando irrumpe o asasino que o está esperando. Foi o típico ataque, como se soe decir no ámbito criminal, sorpresivo e pola espalda, anulando a súa posibilidade de defensa. O meu fillo me chama, era que o tío tuvo un accidente. Eu collo no momento, veño pa aquí, pensando que era un accidente, que estaba herido, que atracaran. A agresión que sufriu Bernardino foi unha agresión excesivamente violenta. El cadáver estaba tendido en el suelo entre un vehículo y una columna con un gran charco de sangre. Tiña 21 golpes na cabeza, máis alá dun corte profundo no pescozo. Que viña conducindo a autovía, un problema que a miña muller, que o coche, con todo. Desquiciados, non? En Escornabois, vila natal do falecido, non dan creto dos últimos acontecementos. Mataron a unha persona así. Que non se metía con naide, que era unha persona moi excelente. Cando dixeron o día 12 que o mataran, eu xa aquel día xa fiquei louca. Xa me pasou un negocio pola... E agora é o que aconteceu. Os focos, digamos, apuntaron xa ao entorno máis próximo, o entorno familiar, sobre todo de Bernardino. Policía, a Guardia Civil, viu que non houve nunha porta forzada e a porta lateral estaba aberta, non estaba cerrada con chave, entón xa sabía que quen entrou que tiña que ter acceso á chave. Había un par de liñas de investigación que se descartaron de seguido, como foron a do roubo e tamén unha situación extraña que acontecera na empresa Autocares Guerra uns meses antes, co despedimento dun antigo traballador, a aparición de certa cantidade de droga nun vehículo. Que nos dizo o escenario? O escenario está nos dicindo que foi que alguén o esperou na nave dentro, pero que conocía os hábitos desa persoa, é dicir, que o mellor previamente lle fixo unha vixiancia. Logo preguntarémonos o porqué. Para a situación, pois Bernardino levaba 11 meses separado de feito da súa muller. El tiña mantiña unha relación sentimental cunha persoa da empresa na que tamén traballaba a súa filla Ángeles. Andaba con unha chavala aí que iba no autobús con ela, que era unha cuidadora dos críos. Que foi precisamente a que o atopou, ya que deu o aviso á Guardia Civil. Se dirigió al garaje y encontró el cadáver, ¿no?
Remataron o meu irmão dunha forma moi violenta, moi violenta. Tenía un corte en el cuello, un corte por un arma blanca y muchos golpes. O Bernardino nunca tiña medo. Se lle dicía moitas veces, non andes soles, nada, que veña un a un non lle teño medo a ningún. Pero claro, se te collen por a traición... Había mucha evidencia de lucha, ¿no? En el lugar y un poco en los alrededores de donde apareció el cuerpo. Tuvo que haber en ese momento un momento de pelea porque había muchos restos de sangre por toda la zona del autobús, la puerta. El autobús quedó con la puerta abierta y en la bajada del autobús, las escaleras que tiene para bajada, pues había restos de sangre, ¿no? De feito, lle quitaron os dentes, bueno, ese que de vivo tamén iba a quedar moi mal, tal, por exemplo, porque aquí lle deron un golpe que lle abrieron todo isto, ¿no? La autopsia lo que aclaró fundamentalmente era que el arma blanca empleada y el corte que tenía en el cuello fundamentalmente no era un corte de entidad suficiente como para entender la muerte producida por un degüello, ¿no? Que lo que mató fundamentalmente a Bernardino creemos que era el traumatismo craneoencefálico fundamentalmente, ¿no? E a mãe morreu por afogarse co seu propio sangre. Un gran traumatismo craneoencefálico y facial como el que tenía, pues se sangra mucho, ¿no? Y ese sangrado, una persona inconsciente, hace que respirara la propia sangre, con lo cual, bueno, podía morirse también o contribuir a la muerte la asfixia producida por la ocupación de sangre en las vías respiratorias, ¿no? Aparece unha barra de ferro de 73 centímetros de largo por 3 centímetros de diámetro. Se encontró uno de los instrumentos del crimen, un cuchillo que estaba en la parte de atrás del lugar. Había que preguntarse, alguén do entorno familiar do que sospeitamos é capaz de cometer este tipo de agresión? Foi tramado no seo dunha propia familia. Non hai ira, non é un crimen por enfado, non é un crimen por rumiación neurótica, non, é un crimen por todo o contrario. É un crimen frío, planificado, profesional. Bernardino, pois, criámonos xuntos na mesma casa, casi. Nos éramos dun barrio dos Cornabois que chaman o barrio de arriba e criámonos ali xuntos. Os pais tiñan unha taberna aquí no pueblo, no barrio de arriba, e sempre, pois, xuntábamos ali na taberna, estábamos ali hasta as tantas da noite. Chegou aos 18 anos, pois foi comigo para Alemania. Pero viña todos os blaus, viña aquí ao pueblo, todos os blaus non fallaban. Sempre estuvo comigo. Éramos inseparables. Ele era o máis novo. Conoceu a súa muller, a Lola. Entonces cambiou un pouquiño a cousa por a familiar, non? Porque digamos que era un pouco celosa de min. E desa relación tuveron a filla María Ángeles. Entonces, dali a pouco, pois, viñeron para aquí, o sea, trouxeron a chavala, que era pequeniña, que tería uns, non sei, 5 ou 6 meses, por aí, e deixaron aí cos abuelos. O sea, cando tiña, non sei, tiña 7 ou 8 anos ou así, levaron a para lá. Pero a chavala esa, pois, era un pouco complicada, así de pequena, era moi garrera. O sea, que decía igual que cousa, enfadábase, e puñase moi garrera. Desde os 14 anos sempre tuve un problema con ela, desde escaparse dos colegios. Entón, o meu irmão aí o pasou moi mal. Foi cando desabeu de Alemania, para máis ou menos atendela un pouco, non? Me dicía a min que era moi conflictiva, que non lle faía caso, que se quería vir para aquí, para Galicia, que non quería estar ali. E ele foi capaz de, nin ele nin eu, de enderezala. Logo, cos 17 anos, quedou embarazada e pensamos que iba a cambiar a cousa. Foi cando se casou, pero non cambiou nada. Andaba con malas compañías e ela, pois, guiábase polo mundo da noite. E iso non era así. Pai daba lle consello, dicía que eso que non iba a ir ben, que tiña 2 chavaliños, tiña 4 fillos. Logo se separou do marido, se empezou a salir co tal Alberto, que foi un problema máis añadido. A filla vivía con Alberto no piso que teñen no centro de Verín. Que vivían aí os dous. Pois aí foi onde empezaron os problemas gordos já. Iso lle para vivir tú e os teus fillos, non para que metas aquí a nadie. Entón, ela lle dixo que metía a quen quería,
que non lle costara que vivira un mes aí no piso, e que tiña que salir fora, claro, normal. Claro, e como non quería salir, pois que lle destrozou un calentador, que lle destrozou uns armarios, non sei que. Tuveron unhas palabras o mesmo co Alberto e se tuveran que chegaron a ir á Guardia Civil e todo. Coa mala relación que había entre Alberto e Bernardino, chegaran incluso a un xuizo de faltas por, bueno, chegaran as maus. Entón, celebrarase un xuizo de faltas e aí había unha enemistade clara. Bernardino botara da vivenda na que estaban a Ángeles e a Alberto. E desde ese momento, pois, empezaron as cousas a ir a peor, a peor, a peor. Bernardino, cando volve, pois andaba de conductor de autobús. Pois cando meteu a filla tamén na empresa, e se levaban xa uns anos a filla. Pero a filla, pois, que eso, quería por mandar máis co pai. Meu irmão quixo botar da empresa porque ela lle fixo a vida casi imposible. E eu lle dixen, debe metela, porque senón non va a ver os netos, vas ter problemas cos netos, non? Entón, volveu a meter, pero ela que entrou, pois sempre, digamos que lle fixo a vida imposible ao meu irmão. Bernardino e a súa filla xa non tiñan unha boa relación, de feito, incluso xa apenas se falaban. Esa tensión xa era tamén patente no ámbito laboral, non só no ámbito familiar. As órdenes que lle daba o pai á filla, pois dáballas por terceiras persoas ou escribían un papel ou o que fora. É dicir, chegou a enturbiarse tanto a relación entre eles que non había relación. Ese odio que se foi cultivando aí no traballo tamén parece ser que foi unha das razóns que levaron a que se cometera este crimen. Empezaba a contar que non andaba ben a cousa, a Lola e tal, e eu, pois, xa andan moitos anos xuntos, agora é unha pena de fazer o matrimonio, e incluso lle dixen eu, se queres, vouche falar eu ca Lola e tal, a ver que pasa. E dixe, no, agora de momento non quero, de momento quero estar tranquila, tal. As gañas que tiña Bernardino de poñer fin de forma xa oficial, digamos, a esa relación con Dolores. Pero xa me dixo que non había nada que facer, que a Lola xa pa el, que xa non había maneira de arreglarlo, que xa eran problemas maiores e que xa eran cousas moi fuertes, entón que non había maneira xa. O sentido de humillación que se pode ter en calquer parte, pero en comunidades máis pequenas con máis motivo de o abandono. Esa decisión de separarse fai que a filla se decante pola súa mai, porque empeora de salud un pouco. Levaban 35 anos casados e conseguiran pois unha suma de propiedades e de diñeiro aforrado co seu traballo bastante xenerosa. Aí no banco había 800 e pico mil euros, había accións, había tal. Digamos que económicamente estaban ben. Propiedades, estaba moi ben a cousa, non? Podían vivir tanto un como outro moi desahogadamente. Había medo a que ese patrimonio se diluíse, non? Se perdese a raíz desa separación que parecía inminente pola relación que mantiña Bernardino con outra persoa. E me dixo Ilva, pero que lle vamos dar todo a ela, casi, non? E xa, tú, co que tes e co diñeiro que tes, se vai sobrar para vivir de sobra, non? Os testificales nos refieren que efectivamente eles non chegan a un acordo na separación porque a filla influye na súa mai e non dan chegando nunca a un acordo a hora de repartir o patrimonio ás sociedades gananciales da que dispoñen. Se foi ese caldo de cultivo en torno ao interese económico e tamén os ciúmes, esa xenreira que había por esa nova vida que quería emprender Bernardino, esos foron os detonantes deste asasinato. E quedou mire a firmar o viernes e non apareceu. E ese viernes foi cando dixo devolve-me ao meu marido que tamén me sacaches, como se eu fora culpable de sacarlle o marido. E nese momento tamén o meu pai tamén dixo que sí, que era o culpable tamén. De que o meu irmão se separara, eu era o culpable de todo. Pai elas as dúas, o meu pai para todos. Estes individuos son capaces de xerar un delirio no cual os seus cómplices anulan totalmente o que nos chamamos o pensamiento consecuencialista. Cando un sabe que unha determinada conducta vai a ter un efecto tráxico para os demais ou mesmo para min, hai unha forte tendencia inhibitoria, mismo explicable desde a propia bioloxía evolutiva, non? Que é o que fracasa neste marco habitual para que algúns sexan capaces de persuadir a outros. Imos facer algo, sí. Imos facer algo horrible, sí.
imos facer algo horrible que mesmo pode ter consecuencias horribles para nós. Sí. Alberto era conocedor da presión que explica él que está sufrindo a súa parexa, a presión que lle genera a súa propia mãe porque non acepta a situación, non acepta a separación, teme por o patrimonio familiar. Se anulan os inputs críticos contra o plan, chega un momento en que o líder do plan ten casi un carácter mesiánico ou carismático e acabamos formando unha especie de secta pararelixiosa pechada en sí mesma. Estamos so que chamamos nós ás veces un solipsismo cognitivo, unha idea que está dando voltas, recurrente, retroalimentándose permanentemente, que é iso que habitualmente solemos decir cando alguén se está cocendo no seu propio caldo. Cando focalizamos a investigación na familia, é dicir, na mãe, na filla e no Alberto, focalizamos nos tres. A investigación xa se focaliza directamente nos tres. Unha problemática é, tendo tres sospeitosas, cual era o papel de cada unha. É dicir, de onde parte a idea de matar a Bernardino. Ten que haber alguén que un día a unha hora é o primeiro que dice: e se o matamos? Toda esa presión, pois de unha maneira chega a Alberto. Hai que facer algo, hai que facer algo, non? Hai que parar a Bernardino de alguna maneira. Eu sempre pensei que era o Alberto, o irmão e un primo. Do sicario nunca creín porque nunca se me ocurriu. Que el se puso en contacto con Idilio a efectos de que lle deran unha paliza ou que asustara mellor a Bernardino. E que o fai por mandato da súa parella ou da nai? Das dúas, realmente, das dúas. Entre Verín ata Chaves, pois hai unha carretera, unha estrada rectilínea, hai bastantes clubs de alterne. Parece ser que nese entorno foi onde se produciu o contacto entre Alberto, Ilidio e outra persoa, un curmá de Ilidio, que nas primeiras reunións, nos primeiros contactos, seguía presente, seguía sendo unha das persoas coas que se comunicaba Alberto, pero que, chegado un punto xa farto de lle dar sucesivos adiantos, pensando que o estaban a estafar de certa maneira, Alberto dixo que só iba a falar a partir dese momento con Ilidio, alcumado o Cobra. Cando decide buscar a alguén para darlle ese escarmento a Bernardino, pois bueno, eu creo que acude aos sitios ou lugares onde podía encontrar a alguén que tera ese perfil. Non hai ningún dato que nos indique que acudiu a Ilidio porque conocía previamente. Ilidio tiña cuestións legais previas en relación a temas de malos tratos, seguro, e temas de roubos tamén, o que pasa que, claro, nunca chegará a dar un paso tan grande, non? Isto ao final é como pasar case de 0 a 100, foi un salto cualitativo no seu historial penal. Había vivido en Verín, feito detido en Verín. A relación que dice Idilio é con Alberto. Non me consta que tuvera ninguna relación nin con Dolores nin con María Ángeles. O contacto entre a familia de Bernardino e o autor material se limitou a esas dúas persoas, Alberto e Ilidio. A persona que estaba próxima, que había tido problemas con Bernardino previamente aos feitos, pois pensamos que, evidentemente, Alberto poderá haber sido el o que entrara na nave e cometera o crime, non? Germán falaba de que el sempre tiña esperanza de que a súa sobriña Ángeles non estivese implicada ou, como moito, que encubrira. Pero nunca creía que a filla fora capaz de matar ao pai, que conste. Ellas fueron las que dirigieron el homicidio, ¿no? Aunque no lo ejecutaron, ¿no? Pode ser moito máis fácil asumir unha idea homicida que empíricamente matar a alguén, porque isto implica outro tipo de cualidades. O delirio homicida leva a miña perversidade ata o máximo, pero o meu grado de implicación fáctica quero que sexa mínimo, tanto por manter un nivel de protección cara a unha eventual investigación, como por non ter que ser unha nai e unha filla que matan a un pai.
Miña sobrinha quedou unha amiga tomando algo ali na plaza a propósito para ver pasar o pai. E cando pasou o pai parece que fixo un comentario: iba ese cabrón, veremos se non pasa máis, cosas así, non? E xa andaban detrás dele, o sea que a súa filla, máis Alberto, máis que andaban xa, que vieron aí 3 ou 4 veces en busca dele. Realmente este sicario deste crimen de Verín era un sicario un tanto peculiar, que, en fin, tampouco parecía profesionalmente moi competente, por decirlo así. Tuvo varios intentos fallidos. O sicario intentou 3 veces, porque esta era a cuarta, aparecer, según falou o sicario, non? E unha das veces estábamos aí na finca de abaixo, que ten aí unha grande abaixo, outra vez estábamos aquí na festa, outra vez estaba na nave con xente, e fixéramos unha matanza ali na nave tamén, estaba eu tamén. Entón non pudo facelo, non? Esos 4 intentos, cada vez dalle 500 euros e a última vez fala de 250 300 euros. Fracasa en varias intentonas, a escena do crimen é absolutamente desorganizada, deixa o instrumental de degollamento accesible para a policía. Este máis que un sicario pertenecente a un mundo criminal organizado de bandas, aproxímase máis a un sicario producto da marxinalidade. Por iso que non foi nada en quente, foi, digamos, que foi moi programado, non? O lunes, que era o día 11, día que firmaron sería o repartimiento, o que tuveran que ver, entón xa non lle deron tempo a que firmara eso. Dolores, a exmuller, considerou que era o momento porque se iba a producir o divorcio. Ese foi o día que lle dixeron que ten que ser. O día dos feitos foi Alberto quen recolleu o Cobra en Chaves, quen o trouxo a Taberín, quen lle deu un teléfono. E abriu a reja, deixou no dentro, marchou, e despois se veu por il. Despois de consumados os feitos, executado o crime, o volveu retornar ao seu lugar, non? E a miña cuñada, que quedou o día de entierro, pois, ainda comeu aquí, o seguinte día, pois, xa lle dixen eu que non entraba máis aquí. E o comentario que me dixo ela, que eso xa foi tan ridículo. Ainda antes de ayer estuvo aquí e mira que me pediu hasta volver comigo. E dixen, o que estás dicindo? Non estás tomando pelo? Sí, hermán, como dixo. Foi a única conversación que tuve con ela. Foi cando dixen, contigo non quero falar máis. E aí foi cando se deu conta ao meu pai de que eu iba contra elas. Foi cando o meu pai tamén me dixo que non quería saber máis de min. Nese momento. Estivemos aí na capilla acompañando, pois estaba a súa filla, estaba a Lola, estaba o tal Alberto. Entón eu cheguei a Lola, dei o pésame, non? E abrazouse a min, pero... Eu xa dixen que eran elas, en ese momento xa. Entón, o meu fillo, principalmente, a miña muller, empezaron a decir, tú estás seguro? Segurísimo. Fomos a despedir dela para marcharnos, que non levantaron a cabeza para arriba. O sea, non nos miraron a cara. Eu entrou así unha cousa polo corpo que eu para min dixen, non sei se tendrá que ver algo esta muller e a filla. Nese momento, non cabe na cabeza outra cousa que a venganza. Só venganza. Entón, o fillo, quando era tonto, me colleu e me dixo, xúrame diante do padriño que non va a facer nada. A miña filla se acoplou, empezou a chorar, e eu xorei. Vale, non vou fazer nada. Facía falta reunir as probas suficientes para proceder ás detencións, fixo falta que esa investigación se fose consolidando e eses 6 meses de lapso temporal. Tanto a muller como a filla de Bernardino, efectivamente, non as damos ubicados na zona. Sin embargo, si Alberto temos nas proximidades da nave. Anda circulando primeiro cun vehículo, logo con outro. Ter que estar durante meses vendo se avanzaba ou non a investigación, porque sempre hai a incógnita de se pode ser un crime sen resolver. Que tardamos moito, pois si, aos 3 meses estábamos seguros que ya todo estaba claro e seguro, non? Pero non había pruebas suficientes.
Sin embargo, había unha serie de elementos moi potentes, entre eles que o día dos feitos se produciran 38 chamadas en torno ás horas previas durante o crime, algo que sobrepasaba o tráfico habitual por teléfono entre nai e filla, e incluso entre calquera nai e filla, e aínda as máis apegadas, non? Meteron micro nos coches, que parece ser que foi a primeira vez que se autorizou aquí, non? Posiblemente el pensara que podía estar sendo seguido. De feito, a Guardia Civil en un momento dado puso unha especie de baliza de control no vehículo que el tiña e que utilizaba con María de los Ángeles. Pero eles, cando entraban no coche, puñan a música a tope, como se desconfiaran, sí. E nunca se lle colleu ninguna palabra durante o tempo que iban nos coches que falaran algo da morte do meu irmão para nada. Un teléfono que usa Alberto non está a seu nombre, está a nombre dun familiar. Hai chamadas entre ese teléfono e o teléfono que nos conocemos como habitual de Alberto. Hai contactos entre esos dous teléfonos precisamente nas horas que barexamos que se pudo producir a agresión, non? É dicir, a partir das 21:40 horas. Non? El, durante toda esa situación, sempre negou os feitos e díxome que ele era inocente de aquelo que estaba sendo, se non acusado formalmente, que polo menos había efectivamente unha investigación da Garda Civil tendente a eso. Eu para mí dicía, bueno, isto foi o Alberto, pues seguramente o Alberto e a filla. Sí, Alberto pudo ser, pero ao mellor xa temos que pensar que hai outra persoa tamén que pudo ter participación, non? Unha persona que de momento non conocíamos. Digamos que estiraron o tempo. A Guardia Civil aí habilmente, hai que reconocelo, pois estuvo de alguna maneira tamén facendo presión sobre esa persoa que sin duda pois tiña moralmente tiña unha presión xa interna importante, non? Por os feitos. O Alberto chega a declarar en sede policial hasta en 5 ocasións, non? Entón, cada día que o chamaban, puñando un pouco nervioso e digamos que cambiaba un pouco as declaracións tamén. El chega acompañado de outra persoa no despacho, contando unha problemática de que tiña o que el calificou como un acoso policial da Guardia Civil respecto do homicidio, do asesinato de Bernardino. É que cada vez que ven, pois sempre queda algo no tinteiro. El comentábame de que el non era responsable e que estaba sendo, pois, eso, acosado, polo menos presionado. Eu, claro, en principio, en esa versión creí. Recomendei en un momento dado, como xa foron varias veces as que fora tanto o cuartel da Guardia Civil de Verín como aquí en Ourense, que non fora a colaborar de alguna maneira con a investigación, senón o chamaban oficialmente. O irmán do finado Germán Pousa convocaron unha marcha en novembro para reclamar o esclarecemento do caso. Foi cando eu dixen, bueno, pois vamos a facer unha manifestación porque xa está ben. Nesa manifestación na que se xuntaron, creo que unhas 200 persoas, chamou a atención a algúns que nesa manifestación estivera presente, por exemplo, a súa filla. Hasta o extremo que eu lle dixen a miña sobrinha se quería falar algo, porque ali falou a miña filla. E dixen, ela se quería dar unha palabra, ela dixo que non. E dixen, o mellor. Además, dixen así mellor. Pero así que foi a manifestación comigo, ali ao lado. Os rapazos foron pegados a min e ela foi por detrás. E a mãe apareceu media escondida por ali, me dixeron que estaba por ali. Eu non a vi, pero me dixeron que estaba andando ali por unha esquina. Pois irían para escamuflarse un pouco máis, para que tardara un poquinho máis a cousa, que non a descubriran así como así. Esas persoas, digamos que durante a investigación, aínda que non amosaron un gran interese, algo que tamén escamou os axentes ao principio, en que lle pasara a Bernardino, non amosaban o interese que outros membros da familia así, non? Pero, sin embargo, acudían a eses eventos clave despois da morte violenta de Bernardino. Unha testemunha escoitara de boca de Dolores dicir que Bernardino era un chulo, según a súa exmuller. Estes son moi chulos, pero xa verás cando vai cos pés por diante cando van ter tanta chulería. Sabíamos que a máis afectada sentimentalmente por o feito da ruptura e, sobre todo, tamén patrimonialmente, porque ela consideraba que ese patrimonio que habían feito ela e o seu marido o habían sudado xuntos en Alemania, co cual, pois, non aceptaba que se pudera separar, que pudera ir con outra persoa. Sobre todo por diñeiro. Sobre todo pensou que igual iba a deixar todo a outra chavala, non sei, co que tiña sobraba. O patrimonio que tiña sobraba. E esa era así como a virgen do puño. Pero a filla gustaba bastante a festa. A causa eficiente do asesinato de Bernardino foi que Dolores non quería liquidar a sociedade de Gananciales
que sin duda se liquidaría porque él quería divorciarse dela. Pasarían a herdar tanto Dolores como Ángeles, aínda que Bernardino, a víctima, o que el quería era que os seus herdeiros foran os seus netos. Eran 5.000 euros. Sabíamos que que o diñeiro só podía proceder dunha persoa, que neste caso era Dolores. A puñada o diñeiro era a Lola, a muller de Bernardino. En inducir a ese crime tiña que ter certas posibilidades económicas, non? E logo Alberto, que en contactara con Elidio, non tiña medios económicos suficientes para se facer cargo dese pago, non? Sen embargo, Dolores chegou a retirar uns 30.000 euros, dos que retirou as cantidades para lle pagar a Elidio, como dicíamos, en total uns 6.000 euros, e ese diñeiro foi custodiado por Ángeles no seu armario do seu piso, non? Esa conexión dos cartos tamén serviu para facer o vínculo entre nai, filla, xenro, en torno á planificación do asasinato. Só lle dixen un día a miña sobrinha que estaba o pai no hospital. Estaba comendo ca miña filla con ela en Berín. E ela se atreveu a dicirme porque lle tiña tanta manía a mai dela. Dixen eu, tú sabes ben por qué. E ela quedou moi roja. E tú sabes perfectamente por qué, María Ángeles. Eso foi uns días antes de dela. A Garda Civil detivo 2 familiares do condutor de autobuses de Verín que aparecera degolado na empresa en que traballaba en setembro do ano pasado. Os detidos son a filla e o xenro de Bernardino Pousa. Todo isto, bueno, estallou de alguna maneira coa detención de Ángeles, da filla, e de Alberto. Me chama José Luis e me dice, mira, vamos de ter a tua sobrinha e o novio. Non me levei moita sorpresa porque xa máis ou menos xa se me imaginaba. Entón dixo, bueno, que razón tiño. Sí. José Luis me dixo, mira, de todos os eles, ahora que queres que digamos a noticia ao teu pai? Non, digo eu, e os rapaces, digo eu. Primeiro detemos a Alberto e a María Ángeles. Os dous detense ás 18 horas, creo recordar, do día 27 de febreiro do 2012. Que ese mesmo día ainda veo a miña sobrinha aquí a sacar diñeiro co meu pai, que lle vacío as cartillas, te ven todas, que te ven... O meu pai o deixou case limpio. E a min a Guardia Civil chámame e me di que está detido e que quere que lle presteu a asistencia letrada ao detido. Xa unha vez que se toma declaración Alberto, xa en calidade de detido, co seu abogado presente, pois nos narra todo aquilo que aquela hipótesis que nos tiñamos de como habían pasado as cousas e añádenos aquela interrogante que nos faltaba sobre se pudo facelo el solo ou efectivamente había unha cuarta persona que tuvera intervención neste homicidio. O Alberto non aguantou as 72 horas que había que terlo ali. Por suerte cantou. Eu vin efectivamente que tiñan falado con el, que estaba a punto de autoinculparse. Entonces eu, como non sabía efectivamente o que tiña falado ca Guardia Civil, tampouco sabía a investigación en que límite estaba de conocimiento dos feitos, digo, por a Policía Judicial da Guardia Civil, eu díxenlle que non declarara. Ele nos dice que hai unha cuarta persona, que hai unha persoa a que il vai buscar, dice o que quere facer, está buscando a alguén para darlle un escarmento a unha persoa, enseñalle a foto da persoa. Contrariamente ao que eu lle estaba propoñendo, el declarou e autoinculpouse en ese momento. Dixo como sucederan os feitos. Teño que reconocer que en aquel momento pois eu tamén planteseime seguir adiante ca defensa del. Alberto confesa a súa implicación, faino, digamos, con matices, non? Dicindo que el non tiña intención de que Bernardino fora asesinado, sino que a idea era solo darlle un susto. En ningún momento yo le dije a nadie de matar a Bernardino. Solo se me dar una paliza, nadie lo de matar. Sempre dixo que o encargo que lle fixeran a Idilio non era para matar a Bernardino, era para lle dar un susto, para lle dar unha paliza. Foi o que sostuvo sempre. Os 2 días se detuvo a mai. Cando Alberto dixo que fora que puxera o diñeiro para o sicario. A participación de Alberto, no momento que confesa, efectivamente, aporta datos moi relevantes, sobre todo o dato que nos faltaba por concretar a investigación, que era esa cuarta persoa. Sin duda, sin a declaración de Alberto, o crime non se hubiera resolto nunca. María de los Ángeles e Dolores non serían condenadas en ningún caso. Sabíamos que
tanto Mai como filla como Alberto habían participado na morte de Bernardino, sabíamos que había os autores intelectuales, faltábanos únicamente pois o sicario. En ese momento foi cando se buscou o sicario, que do sicario non se sabía nada. Encárgallo Alberto, pero sempre cada vez que hai que tomar unha decisión a nivel de, tanto cando lle pide dinheiro como tal, si ve que sai do sitio onde están reunidos e si que fala con alguén que entende que ca súa parexa, que fala, pois que lle dá instruccións e logo decide unha cousa ou outra, non? Elas decían que non tiñan relación co asunto e culpar a Alberto tampouco houbo que culparan, porque elas ao decir que non participaran, pois non participaron. Alberto foi chave para que ese crime se tivera cometido. Sin él, Ilidio non tería chegado a Verín, porque non tiña modo de se desplazar. Penso que unha persona que, polo menos daquela, era facilmente influenciable, que deixouse levar unha palabra. Il mandou unha carta a xueza dicindo que a policía o presionara tanto que el tuvo que dicir eso, por presión da policía. Pero que era mentira, que ella non tiña nada que ver. Que foi il e o sicario. Creo que foron os 7 meses do ingreso na cadea. Alberto, escribiu unha carta exculpatoria de Ángeles e tamén da súa sogra. Chegou a pedir perdón en 22 ocasións, algo no que se apoiou a defensa, coido que de Dolores, durante o xuicio, non? 22 veces pedía perdón por telas sinalado e dicía que non tiñan ninguna implicación. A relación continuou na cadea, o que non tiña moito sentido, cando supostamente as traicionara e despois as esculpara, e incluso había vis-a-vis que continuaran entre Alberto e Ángeles, estando xa os dous en prisión provisional. Nadie o creo, ni a xueza, ni nadie. Pero ele intentou, despois de intentar culpar Sil e o sicario porque lle daba dinheiro por detrás. Como se soe decir coloquialmente, cómete ti este marrón, nos quedamos ceibes e despois xa miramos como te podemos recompensar. A defensa de Alberto pasaba por esa situación de inculpar a outros, é dicir, aí non houbo posibilidade ninguna de que as defensas coordinaran nada. Eu aí sí que xa decididamente, desde había tempo, tiña só unha posibilidad que era, despois das declaracións que fixo durante toda a instrucción, despois do reconocimiento dos feitos, era manter esa mesma versión diante do Tribunal do Xurado. Non había outra, non podía moverme, inda que incluso que eso, efectivamente, pudera perxudicar pois a outros inculpados, a outros imputados, a outros procesados. Esa frialdade coa que seguiron as sesións de xuizo os diferentes acusados e especialmente a filla e a muller, porque creo que calquera de nós, se nos vemos inxustamente sentados nun banco e máis implicados no asasinato tan violento dun ser querido, faríamos o que fora por intentar deixar claro que nós non temos nada que ver. Pois nese caso, a min tamén me chamou a atención que Ángeles, chegado o turno de última palabra, o dereito á última palabra, e aínda que sea pois un dereito constitucional que podes usar ou non, pero ela non quixo decir nada. E contan algunha verdad, pero si o resto pois sí que non concorda ca realidade do que pasou e do que nós da investigación sabía, non? Da comparecencia dos acusados diante da xustiza, o primeiro recordo que teño é incluso antes do xuizo, cando foi o paso a disposición judicial, ou eu diría unha das comparecencias polo trámite do xurado, creo que a declaración indagatoria, cando foron conducidos ao xulgado de Verín, aínda, o xulgado instructor, e Ilidio baixou do furgón da Garda Civil, viña da prisión, e dixo: eu non lle cortei o pescozo ao home. Esa frase quedoume gravada, non? Únicamente o que matiza a Ilidio na súa declaración policial é que el non o matou, que el lle deu un golpe solo, e que cando saliu da nave aínda esa persoa vivía. Eso foi o que contou Cobra. Esos son todos por las declaracións de él que mandaron matar, e Peri que non nos rematou, dice que non lle cortou o pescozo, pero bueno, sabemos que sí. Meses despois, chegado o xuizo, tamén foi a súa versión, que el non tivera nada que ver co asasinato, que imaginaba que sería Alberto, que el só lle quería dar unha especie de escarmento e incluso chegar a negociar con el para que Bernardino soubera que se estaba aurdindo un plan no seu
na súa familia é que intentar negociar, me imagino que con cartos de por medio, pois, mire, vostede váyase e eu digolle quen o quere fastidiar e así xa os dous chegamos a un acordo. E xa non digamos nada cando declarou idilio, que claro, con esa declaración era imposible ninguna outra táctica desde o meu punto de vista que a asunción da responsabilidade. E Lidio, digamos que deixou as coartadas un pouco aire das outros acusados, porque en todo momento asegurou que a él lle encargaran un asasinato, non unha paliza, como dicía Alberto. Hubo un encargo para matar a unha persoa, ese encargo dase a un sicario, o sicario é Lidio, e as órdenes, pois efectivamente, hai asuntos intelectuales, e hai unhas persoas, Alberto, neste caso, que colabora, que vai buscar o sicario, traino á localidade de Verín. Segundo Idilio, antes da comisión do asesinato, el afirmou que consumira heroína antes de se desplazar conducido por Alberto a Queizás, a Verín, para cometer o asesinato. Incluso tamén algo de alcohol, pero o da heroína manifestou. En todo caso, non valeu de argumento, non se tivo en conta. Que cando unha vez xa Lidio mata a Bernardino, e unha vez que Alberto o recolle para evacuálo a Portugal, hacia Chaves, hacia onde vivía Lidio, en ese momento vai buscar a casa 5.000 euros, que ele vai preguntar a súa parella onde está o diñeiro, ele dice onde está, vai á habitación, colle o diñeiro, e leva onde había deixado a Lidio, ao lado dunha granxa había deixado a Lidio, e logo, pois, levou a Portugal. Que estamos todos impactados. Foi unha noticia que sorprendeu a todo o mundo, nadie o esperaba, e é algo que che repía. A exposición que fixeron os forenses do grado de violencia que Bernardino sufriu, porque non foi unha morte doada, non foi unha morte rápida. Los casos como este pues pueden llevarte tranquilamente 3-4 días de trabajo, ¿no? De hecho, cuando hay un homicidio, pues estás bloqueado de otro tipo de cosas durante 3 o 4 días, ¿no? Al menos, ¿no? Si el caso es un caso un poquito más complicado, pues puedes estar una semana o 10 días íntegramente dedicado al caso, ¿no? No vale solo con que el agresor confiese que lo ha matado, sino que necesitamos desde el punto de vista forense acreditar la intervención, acreditar con evidencias, con pruebas científicas, que determinada persona está vinculada a un cadáver, a un crimen, ¿no? A descripción dos forenses, aínda que fora técnica e nunca morbosa como adoitan ser eles nos xuizos, sí que me impactou bastante, non? Falábamos de 21 golpes na cabeza, na cara e no pescozo, máis ese corte. E a verdade é que sí que un salía de ali coa impresión de que ese grado de saña, de violencia, de vinganza, hasta que punto poden chegar a xenreira, os ciúmes, o interese económico como para cometer un crime tan atroz. Matamos por emocións. É que moitas veces as emocións nos desbordan, nos ganan a batalla, que o sistema amigdalar, o sistema límbico, lle gana as estruturas de control corticais. Os propios juristas o saben, e os códigos penales actúan en consecuencia. Nada desto poderá nunca ser atribuído como disminuinte ou atenuante de responsabilidade dun sicario. Me impactou moito o doado que segundo a Garda Civil pode ser contratar a un sicario cando hai unha cantidade normal de cartos de por medio a través dese submundo que hai en internet, e non só en internet, sino en ambientes sórdidos, non? O sicario fai o mal sabendo que a fantasía homicida é de outros. A él non lle importa. O único que lle importa son os cartos. Foi un asasinato por prezo, que é unha das agravantes que hai para considerar o asesinato. Mais por riba neste caso, ben poucos cartos. Alberto, unha vez que foi o único que, vámoslo dicir coloquialmente, o único que cantou, aspiraba a ter algúns beneficios ou algunhas reduccións nesa condena, e nos sucesivos recursos o seu abogado foi o que plantexou. E claro, cando un se autoinculpa, o xurado cree que esa autoinculpación tamén merece que, de alguma maneira, se lle crea que está arrepentido, que está colaborando.
nada menos que decía que él había participado neses feitos. E a rebaixa da pena tuvo que ver con a asunción da responsabilidade no propio suicio de xurado, con decir fun eu e foron estas personas. Os feitos foron desta maneira. Propúxenlle ao xurado que declarara sí ou non, claro, que había colaborado eficazmente, destacadamente, decía eu, na resolución do crime. E o xurado dixo que sí, e por iso lle rebaixaron a pena. Foi unha condena baseada no dictame, no veredicto do Tribunal do Xurado Popular, que foi ratificada polas sucesivas instancias, sin variar ningunha coma. E case 4 anos despois do crime do chofer de Verín, asesinado por encarga da súa muller, o Tribunal Supremo confirma as penas que lles impuxera a Audiencia Provincial de Ourense aos 4 implicados no asasinato. A Ilidio Magallais, alcumado o Cobra, caeronlle 22 anos de prisión, de cadea, e a Alberto, que foi, digamos, o que confesou e o que axudou a Garda Civil a ter xa ningunha dúbida sobre a implicación dos 4, impuxéronlle 16 anos, e despois a Dolores e a Ángeles, é dicir, a exmuller e a filla da víctima, caéronlles 20 anos de prisión. Ese foi o grado de responsabilidades, as distintas penas que se lles impuxeron aos acusados e que, repito, foron mantidas, ratificadas nas sucesivas instancias a pesar dos recursos das defensas. Este foi un crime executado por un sicario, algo que parece moi de novela negra ou de ficción, pero neste caso foi totalmente real, ademais, por unha cantidade que nos pode parecer a xente normal, digamos, ridícula, porque por 5.000 euros acabou executando o asasinato, máis unhos pagos previos, ao final en torno aos 6.000 euros. Cando falamos de crímenes, falamos de maldad. Cando falamos do crimen dos sicarios, falamos de maldade ao cuadrado, porque é unha maldade por precio, é unha maldade profesionalizada e que se executa sin ningún tipo de implicación personal. A exmuller, a filla e o xenro de Bernardino Pousa, o condutor de Golado en Verín, están xa na cadea. Eles ingresaron o 28 de febreiro do 2012. Entonces, se son 20 anos, ahora levan 8 anos e medio. Quedan 11 anos e medio. Esperemos que os cumplan, porque salió íntegra. Nunca máis velas diante miña, por supuesto, porque, como entenderás, será moi duro para mí velas. Durísimo. Para mí merecía a pena a Alberto, é un caso claro de rehabilitación. Está en unha situación de semilibertad, traballando, completamente integrado. Dixeronme que Alberto xa estaba traballando en Merín, que xa cumplía a condena. Pois moi mal. Leva a mitad da pena cumplida. Que xusticia hai aquí? Eso non pode ser. Eles terán que pagar a condena que lle botaron e terán que estar aí metidas dentro da cárcel. Algo verían, porque aí non hai trampa nin cartón. Algo verán as autoridades penitenciarias que teñen para eso uns equipos evaluadores para concederlle o grao. Porque está na calle e Bernardino está... non se levanta máis do sitio. Que le me sacaron a min case media vida. Perdín o oído, perdín a mitad do outro, tal, por a tensión, por os nervios e por unha cousa e outra, que quero que che diga. Para mí non terá nunca perdón nin olvido. A xuíza decretou prisión para a nai da moza morta. É que eu botei no... Eu loca, totalmente loca. Non foi accidental, foi premeditado, estuvo planificado. A ciencia é a chave para entrar na mente do asasino.
Boas noites, 6.000 euros foi o prezo pactado entre a familia de Bernardino Pousa e o sicario Ilidio Magallaes, algo que nos pode levar a pensar o barato que pode custar a vida de alguén. Hoxe falamos precisamente de sicarios, falamos tamén do xeito de atopalos. É sinxelo contratar un sicario en Galicia, pode facerse sen deixar ningún tipo de rastro. Que diferencia hai entre quen paga por matar e quen cobra por facelo? Deso falamos hoxe con Santiago Reboiras, inspector xefe do Grupo de Investigación Tecnolóxica da Policía Nacional. Hola, boa Santiago, boa noite, benvido. Verónica Suárez, abogada. Verónica, benvida tamén. Manuel Fernández Blanco, psicoanalista, psicólogo clínico. Boas noites. Boas noites, Pablo. E Bernardo Viqueira, que é enxeñeiro, experto en ciberseguridade. Encantado, Bernardo, benvido. Boas noites, que tal, Pablo? Bueno, primeira pregunta, directamente xa a policía, non sei se o de contratar sicarios en Galicia, Santiago, é algo máis ou menos frecuente, máis ou menos habitual? Pois eu penso que non, afortunadamente non é algo frecuente. Tamén temos que pensar que se alguén contrata un sicario, non aparece o sicario ou perde os cartos porque foi unha estafa, pois non o vai denunciar, evidentemente. Entón, o que temos que pensar é que Galicia, España en xeral, é un país seguro. Galicia, afortunadamente, tamén é unha rexión española, un país seguro tamén, polo que nós investigamos e despois de toda a experiencia, é certo e é comprobado tamén que o que hai é moita estafa na rede, onde se pode efectivamente contratar ou intentar contratar desde un sicario ata calquera outra cousa que despois entendo que falaremos tamén, pero hai moita estafa. Temos que pensar, por outra parte, facendo a pregunta ao revés, cantos crimes violentos temos en España, cantos crimes violentos temos en Galicia que non estexan relacionados ca violencia intrafamiliar e violencia de xénero. Pois aí temos a resposta, non? Efectivamente, aí en contra atoparemos a resposta. É un número non moi amplio. Efectivamente. Por fortuna, aínda que existen. E veremos casos, ademais, en Galicia, e casos recientes de contratación de sicarios a través de internet. Manuel, temos esa imaxe, non? Do sicario que contratamos, non sei, nos suburbios, un ambiente marginal, que están en tramas. Non sei se temos a imaxe correcta tamén de quen chega a matar, por cartos ou... Digamos, cando falamos de sicario, estamos falando de unha forma especial de asesinato, non? Pero na que se poden misturar tamén elementos de outros tipos de asesinatos. Por exemplo, o factor paixoal pode estar implicado, non? Na contratación dun sicario por unha vinganza que ten que ver máis ben con unha relación fallida, amorosa, e cando se trata, por exemplo, de cuestións de familia, como no documental que acabamos de ver, nunca os intereses son estritamente económicos tampouco, porque os cartos na familia tamén convocan os afectos. Entonces, de algún modo, eu son psicoanalista, casi faría unha clínica diferencial en función do tipo de goce que obtén o sicario. Si é o goce do recoñecemento, máis do lado marxinal. Si é o goce da transgresión, máis do lado antisocial. Si é do puro beneficio, máis da vertiente psicopática. E si é o goce de facer sufrir a outro, aí temos casos onde incluso pode facer revivir ou a súa víctima, facela despertar dunha tortura para seguir disfrutando antes de acabar ca vida. Entonces, de alguna maneira, a psicoloxía do sicario se distribuye en que tipo de goce, entendido goce como esta satisfacción, este tipo de satisfacción que obtén na actividade criminal. Xa temos aí os paradigmas dos posibles sicarios. Bernardo, é posible contratar un sicario? Eu se quero poñerme dende xa. A ver, sería capaz de conseguilo? Os sicarios casi son como as meigas, non? A velos ailos. Pero como decía antes o noso compañeiro Santiago, o que abunda no tema das profundidades de internet son as estafas, non? É fácil conseguilo? Pois depende moito a quen lle preguntes,
con que contactos te movas, onde vayas a buscalo. Se o que vas a facer é entrar na Red Tor, na primeira páxina que che aparece, pois, sicarios a $500, pois, casi seguro que sepas que o que van a facer é quedarse con esos $500 e, como decían, vai denunciar a policía que che acaban de roubar, non ten ningún sentido. A gran maioría de sicarios que traballan, como ben decía Manuel, non son persoas, vamos a decirlo así, comunes, non é normal que haya sicarios pola calle, entón non abundan, tes que ir a buscalos a onde están os sicarios, é dicir, as redes onde hai drogas, non? Tráfico de drogas, tráfico de tratas, tráfico de armas, é dicir, onde xa había un negocio delictivo moitas veces, de aí se extraen os propios sicarios, ou de ambientes marxinais, non? Que buscan, pois, obter... É fácil para o común do usuario chegar a ese trasfondo? Claro. Porque nos pensamos, claro, buscamos en Google, non? Busco Exacto. sicario. 125.000 resultados. Eu fixen a proba. A partir de aí é fácil? O máis fácil é que te estafen. Pero bueno, isto é como todo, se tiras do fío e empezas a preguntar a xente que coñece xente, o mellor a partir de aí che poñen en contacto con alguén que é capaz de facer ese traballo. Pero realmente ir a unha páxina web é como quen compra pois unhas zapatillas, comprar un sicario, eso pode che decir casi con toda a seguridade de que para a maioría dos mortais que non están metidos nese ambiente non o van a conseguir, van a conseguir cosas. Ahora lle pregunto a Santiago se realmente pode ser así. Verónica, supoño que estamos a falar de algo que xa sucedía antes da chegada das redes e que estamos aplicando tamén na contratación dun sicario. De hecho, as novas en tecnologías. el caso de Berín se contactó a través en un club, no fue a través de Internet. Lo que tenemos que ver es que ahora con el mundo tecnológico, las nuevas tecnologías, muchos de los delitos que se cometían antes, como las estafas, como la contratación de sicarios que se hacían por otros medios, se hacen a través de Internet. Otra cosa distinta es que te estafen o te salga resultado, pero con lo que comentabas tú, Bernardo, de la estafa, depende de quién sea el que busca. Si es un buscador ávido, también hay sistemas, tengo entendido, tú me corregirás, en los que a través del escrow o los depósitos se hacen pagos que pueden ser seguros. Exacto. Entonces ahí sí que hay una posibilidad de que puedas contratar a un sicario a través de Internet con cierta seguridad. Pero vamos a fijarnos en una cosa, la gran mayoría de páginas que venden servicios ilegales tienen fuera un concepto. O sea, bueno, muchas veces tienen fuera dos, la pornografía infantil y los sicarios. Pero los sicarios casi no hay ninguna página, hablamos de markets como fue en su día el Silk Road, ¿vale?, que te permitan contratar esos servicios, porque saben que por una parte detrás de ellos hay una gran cantidad de estafa y que no va a ser fácil que eso fluya a través de ahí, ¿no? Es decir, casi todos los servicios de escrow que hay a través de sicarios son de sus propias páginas, es decir, es un servicio falso de escrow para que tú los utilices. Eso sí que no lo sabía. Decía antes, Bernardo, Santiago, que moitos das contratas que se tratan a través de Internet poden acabar en estafas. Que é máis probabilidade de éxito cando falamos, por exemplo, desta tipoloxía criminal, cando falamos da contratación de sicarios, cando se chega a eles a través de un círculo de proximidade, por así decirlo, de un contacto, bueno, no caso do documental que hoxe víamos, foi nun clube de alterne na Raya Seca. Ese tipo de contratación sole tender máis o éxito que se fai a través de Internet. Efectivamente, o que temos que ter en conta está claro que se ti tes un contacto persoal con algunha persoa, valga a redundancia, é máis fácil chegar ao fin. Da igual que sea un sicario que fa unha compra-venta de un produto mercado a través de Internet. Cando non lle podes poñer cara, cando non tes un sitio onde quedaches, cando non eso desaparece, a posibilidade de ser estafado se incrementa exponencialmente. Bueno, pois ainda que ahora, ainda que pareza difícil de pensar e de creer, sí que hai xente ao noso redor que está disposta a matar por cartos e tamén xente do outro lado, que está disposta a topar a alguén, bueno, pois que por encarga acabe con algunha persoa, sicarios ao noso redor.
O dos 500 euros espero que sexa algo residual, porque calquera se busca enemigos dese xeito. Non sei se tampouco vale unha vida ou realmente hai xente que tampouco os cartos. Eu creo que a clave está aí. Canto vale unha vida. Canto vale unha vida, pero tamén a propia vida. 500 euros? Pode ser, ou máis. Igual os juntamos aquí entre os 5, vamos a ver, desde o punto de vista subjetivo, quen está disposto a matar, que non está ao alcance de calqueira, ten un desprecio pola vida allea, pero tamén pola propia. E, ás veces, o precio que se pon unha vida di algo do precio da propia vida do asasino. Por iso, normalmente, os precios de 500... Asume un risco, tamén hai que decirlo, ¿no? El se enfrenta a unha posibilidade que é ser interceptado legalmente, ir a prisión. A vida, en algúns lugares do mundo, donde a veces son originarios eses sicarios, vale ben pouco. Menos de 500 euros. Vale ben pouco. De feito, as tarifas, hasta donde eu sei, son moi diferentes, por exemplo, entre os sicarios europeos, especialmente os italianos, por exemplo, e algúns que proveñen de países subdesenvolvidos de Latinoamérica, ¿no? E tamén o tipo de técnica, de cuidado, o que están dispostos a facer varía. Eu creo que hai unha cultura tamén do sicario. Por exemplo, a mafia italiana ten o seu propio código ético. Os italianos non suelen matar a nenos nin a mulleres, mentras que certos sicarios non retroceden ante iso ou incluso o utilizan como un método de castigo ou de extorsión ou para intentar confesar algo. E que vai depender tamén, perdón que te interrumpa, Manuel, da vítima. Eu recordo fai xa un tempo facendo, bueno, algunha pequena intrusión na dark web, buscando cousas, bueno, aprendendo tamén, non? E variaba o precio, variaba en función da víctima. Quero decir, non era o mesmo precio matar a un familiar que a unha persoa ou matar o teu xefe, ou se se trataba dun tema entre bandas. O precio do xefe da banda eran moitos miles de euros, de dólares en este caso, e o membro dunha banda calquera era outro. Non era o mesmo a tarefa que se impoñía ou que se pedía si era en Europa, que era en Norteamérica, que era en Centroamérica, que era en Sudamérica. É dicir, este sí que tiña un abanico de tarifas que parecía un panel informativo dunha tenda de telecomunicacións, en función da lei. É moi interesante isto, porque quere dicir que o asesinato a soldo, está de cheo dentro da lógica capitalista. Quero decir, se trata do tipo, se a vida é o produto, o produto ten diferente valor según o país, según o suposto valor desa vida, etc. O valor da vida, a dificultade o que apuntabas ti antes, que o perfil do sicario, porque a motivación podía ser distinta en función de se a motivación eran os cartos ou unha satisfacción propia, personal. Entonces, a diferenciación de precios creo ben dado polo que apuntaban eles dous, e tamén o que dicías, es que non é barato, depende. $500 en un país, por exemplo, como Filipinas, eso é unha fortuna. Aquí $500 sería unha miseria por a vida dunha persoa. Entonces había que verlo no foro concreto do que estamos falando. Claro, o prezo que estábamos a ver nese vídeo era un prezo dun sicario que matara en España, en concreto unha parella de cidadáns brasileños que residiran en Galicia, acabaron sendo asasinados en Alcalá de Henares, en Madrid. Pero quizás a explicación é lo que apuntaba Manuel, o sea, que a motivación non eran os cartos, senón outra. Isto é tamén un mercado oscuro que non sabes moi ben. Isto é como cando compras un Seat ou un Lamborghini, ti vas e dices, eu imagino chegar ali e ver a carta de prezos, como cando entras nun... Santiago, o sea, non era o mesmo. Eu quería tomar un pouco o tema do carta de prezos, porque sí que é verdade que existen esas cartas de prezos, pero novamente, moitas veces detrás de todo este aspecto rimbombante que hai,
volvo a dicir, hai moita estafa. É dicir, incluso a día de hoxe hai unha páxina que é moi simpática dentro de todo o que estamos tratando, non? Onde hai crowdfunding para matar a xente. É dicir, hai xente que está xuntando cartos para matar a políticos estadounidenses, para conseguir a alguén que, se chegamos a tantos miles de euros, matamos a este político. Obviamente, eso non vai ir a ninguna parte. Sabes? Eso non hai un señor que este esperando cor rifle na súa casa esperando a matar o novo presidente de Estados Unidos, non? É dicir, a xente pode o morbo moitas veces, quen está contratando un sicario vai intentar buscar o servicio máis profesional. Pero hai que pensar que estas mafias non se moven por páxinas perfectamente preciosas en internet onde podas ver os precios e as opcións que tes como se fora un menú de Just Eat, non? Realmente, falas con alguén, acordas un precio, é o que decías ti, o precio para min son 500 euros, porque diste, é o que eu valoro o meu traballo, non? É como contratas a un albañil de 500 euros ou un de 5.000. Pois depende mellor o traballo que faga, o que vaya a facer, o que sexa capaz de facer, porque non é capaz de acceder a esa persoa que ti te queres matar, non? Aquí, de feito, a ver, tiñamos un prezo, porque acabamos de verlo no documental, a familia de Bernardino, que acabou asesinado nunha cocheira de autobuses de Verín por un sicario portugués, por Ilidio Magalláes, pagou algo menos de 6.000 euros por acabar coa súa vida. A investigación tardou 4 ou 5 meses ata que, bueno, chegou a concluir quen estaba detrás desa morte, pero que poido acabar perfectamente sen resolverse, que o prezo non chegou aos 6.000 euros. Estamos a falar de Galicia e agora imos ver outro caso enseguida dunha muller en Ourense que o intentou 2 veces por 3.000 euros cada vez, 3.000 euros en cada un dos asesinatos que pretendía. No, comentaba que, fíxate que no caso de Verín, inicialmente o que se declarou polo sicario é que foi contratado para dar un escarmento, non para matar. O sea, que imagínate as cantidades que se moven nese. Que pasa? Que o xuiz considerou que era unha cantidade moi elevada, 5.000 euros, 5.000 e pico euros, para dar un escarmento a unha persoa. E, además, os golpes, bueno... Sí, 23 golpes. Sí, 23 golpes para dar un escarmento non casa. Cun arma blanca, creo que era un escarmento demasiado excesivo. Foise un pouco. Se pude ir da... Sí, pero o argumento do prezo é interesante, porque dá a impresión que o prezo polo sicario europeo. Sin embargo, Sonia Coello, ourensana, nos últimos, falamos da última década, está en prisión en Pereiro de Aguiar 2 veces e a través de internet. Por eso antes vou volver a preguntarlo, se é tan fácil, a mellor temos que facer a proba un pouco máis profesional do que teñamos feito, chegar a este tipo de servizos, a concretar. Ela foi detida unha das ocasións cando ia á estación de tren a recoller a persoa que iba efectivamente a facer ese servicio que chegaba dende outra provincia de España. 2 veces o tentou, as 2 foi detida e o prezo neste caso, Manuel, era a metade, 3.000 euros. Primeiro quixo asesinar a súa exparella, decía que porque lle cortara o pelo o neno, despois tentou o mesmo cunha xefa dunha parella posterior. As 2 veces Santiago foi detida, este caso que tivemos en Galicia, en Ourense, e que fora a través de internet precisamente a conexión. Sí, sí, así foi. Bueno, gustaríame pensar que isto é a excepción que cumpre a regla, pero, bueno, o que tamén podemos decir con certo grado de satisfacción é que, bueno, non está libre, que non está ceibe, está no cárcere, e que, bueno, si o sistema funciona, é do que se trata, de que un pode facer moitas cousas, pero para eso está o dereito penal, o dereito procesal e as forzas e corpos de seguridade para poñerlle fin. Non sei se hai moitos casos pendentes de resolver que, bueno, aparentemente poden estar implicados sicarios en Galicia nos últimos tempos ou non.
A pregunta é difícil de contestar, quero decir, porque realmente non hai casos chamativos que poidan estar relacionados que este tipo de feitos delictivos. En calquera caso, se houbera algún, pois tampouco eu podería falar. Poderíamos describirlo aquí agora mesmo. Efectivamente. Eu dicía, se era tan sinxelo, Bernardo, esta muller intentou 2 veces, non sei se foi a renta killer ou mercenarios, fixemos a búsqueda... Pero imos incidir aí. Eu penso, casi podo afirmar, que é moito máis fácil contactar con alguén que este disposto a matar a outra persoa a través o que se chama de ClearNet, de internet, de ir a 1000 anuncios e poñer un anuncio ou buscar a alguén que este nun círculo de, digamos, pois de drogas, etc., e contactar con ele a través de internet, antes que irte ao que é a dark web, o deep web, como lle queiramos chamar, e contratar a través de aí. Porque a través de aí, o que decíamos, hai tal nivel de anonimato e tanta oferta que a gran maioría son estafas. É dicir, se alguén quere contratar un sicario, moitas veces o perfil tecnolóxico desta persoa que quere contratar un sicario, só vai buscar por internet, probablemente o que vai facer o que fixeches ti é o que fago eu. Asesino por internet, sabes? E aí realmente o que vai aparecer é quen se quere anunciar. E os asesinos non se queren anunciar a través de internet. Salvo casos moi puntuales, que che digo que estén no ClearNet, como 1000 anuncios, etc., e que chegas a través de aí, e os meus compañeiros da policía, pois é máis fácil acceder a eles. Claro, eso é o que me facía. Como se anuncia un sicario en internet, non? Se se anuncian drogas, pois, quero decir, hai de todo. En internet é tan amplio que podes encontrar de todo. Entón, pois bueno, haberá xente que tamén se anuncia, non? E a esos baixos fondos se chega tan fácil ou non? Se estamos falando en baixos fondos, nos estamos referindo ao que é a tecnoloxía que estamos vendo a día de hoxe todo isto, non? Que é a Redditor, as enlaces.onion. Non é sinxelo acceder a certos grupos, pero sí que sinxelo acceder desde un punto de vista tecnolóxico, non? Descargarte un programa, facer clic, ir a unha páxina web que coñece todo o mundo e a partir de aí empezar a explorar. A verdade é que é bastante desagradable porque o que abunda aí realmente casi todo, a parte da venta de drogas, é moita pornografía infantil. É o delito que máis se comete. Porque realmente un delito que ten un rédito económico tamén moi rápido, hai pouca exposición, non é como o tema do asesinato que ten que ir xunto de alguén, matalo, non deixar probas, cousa que non é moi fácil, e volver ao seu lugar de orixe, non? Logo, outro tema que temos que considerar tamén, a parte do perfil do sicario, é o perfil da persona que contrata o sicario, porque claramente neste caso parece que, díranos Manuel, parecía un perfil con algunha patoloxía que xa o había intentado, de feito na prensa o que se comentaba, porque normalmente este tipo de persoas que contrata sicario faino principalmente desde o punto de vista xurídico por 2 motivos fundamentales. Un, porque non é capaz de facelo ela por si mesma, ou ben por cobardía, ou ben porque non ten unha conflexión física adecuada, e porque non se lle vai a relacionar a persoa que comete o delito co entorno da víctima. Non sei, Santiago, se nos pode dicir que normalmente o primeiro que se investiga é o entorno da víctima, os amigos, os familiares. Entonces, que esta persoa este alexada dese entorno fai que sea máis difícil relacionar o que fai o encargo coa persona que seguro que o que pensaron María Ángeles, Dolores, Alberto, os protagonistas do documental de hoxe. É evidente non ser culpado, senón que non se eche relaciones, senón faríalo ti, non? Pero aínda facendo ti, a investigación hai que facela e hai que aportar medios de proba suficientes para vulnerar esa presunción de inocencia, non? En estes casos, pois, exactamente igual. Respecto a isto que apuntabas, Verónica, ao común nos suele impactar, horrorizar tanto a posibilidade de cometer un crime destas características que tendemos casi automáticamente a pensar que esa persoa que o comete está mal psíquicamente. Os crimes cometidos por enfermos mentales non son maiores estadísticamente que do común da poboación. Quero decir, a maldade pode existir ao marxe de calqueira patoloxía. Si nós nos fixamos no que leva a repetir a esta muller, primeiro, para saber si realmente houbera algo deste tipo, tería que ser peritada,
Evidentemente, se eu aperitase non podería falar. Ainda así, o corte do pelo do fillo, Manuel, non é un argumento así de especial peso. É dun peso enorme. O corte de pelo do fillo? Sí, precisamente porque aparentemente non ten ningún. É dicir, o aparentemente inmotivado ten que estar moi fortemente motivado. Porque parece tan banal que ten que responder a unha razón doutro tipo moi poderosa. É que hai que pensar tamén que os nosos compañeiros moitas veces de prensa buscan o titular. É un titular magnífico. Pero vamos a ver, pode ser que ese fose o desencadenante. Claro. Pero evidentemente hai, en este caso, unha paixón do odio, eso sí, porque logo se desplaza a xefa da súa parella, etc. Vai cambiando de sitio. Pero, realmente, a causa última non podemos sabela. Pero tampouco debemos precipitarnos. Bueno, un procedimento normalmente sí que se fan, se hai algunha patoloxía, pruebas psicológicas, porque eso conleva un eximente, un atenuante. Sí, en algúns casos sí, noutros non. É dicir, de feito, o sicario, que era drogodependiente, Lidio Magalláes, era habitual consumidor de heroína, de feito, consumiu heroína o día que acabou cometendo o crime de Verín, non se lle aceptou como eximente o consumo de... Hai que ver se realmente lle influiu ou non en a intención de celebrar o crime. Eso nos levaría a outro debate, non? Que é a inimputabilidade en determinado tipo de casos cando se teñen patoloxías psíquicas graves. Que tamén é controvertido, porque ás veces pero bueno, os xuristas utilizámoslo moito. Sí, evidentemente. Pero cito, por exemplo, o caso de Althusser, o filósofo francés que nunha situación delirante asesinou a súa muller. El lallouse profundamente de non ser condenado, de ser posteriormente declarado non imputable, porque eso lle impidiu susceptivar adecuadamente a súa culpa e resarcila penalmente. É dicir, que este tipo de cuestións requiren un análisis a veces moi de brocha fina. Respecto, quería, se me permites, ao que se pode atopar en internet. Eu creo que si hai algo máis alá da contratación directamente criminal, que internet mudou radicalmente. Un elemento fundamental de internet en que a outro lado hai alguén que sempre responde. E vou a poñer un caso célebre, o caníbal de Rotemburgo. O caníbal de Rotemburgo tiña fantasías canibalísticas dende a súa infancia, pero é moi difícil ir polo mundo dicindo quen quere ser comido. Evidentemente, eso non é para declaralo en calquera lugar. Sin embargo, baixo anonimato, sempre hai en internet alguén que responde. El pediu a alguén que quixera ser devorado. E lle responderon 6 persoas. Non unha, 6. Hai un foro de xente que comparte fantasías canibalísticas en Alemania. Entonces, entre esos 6, seleccionou a un e grabou a escena donde foi sendo comido ata a morte. O cal tamén plantexa un problema legal, porque había consentimento por ambas partes, etc. E foi condenado, pero agora creo que vendeu os dereitos de autor e vai solucionar igual a súa vida a través do seu acto canibalístico. Pero esta sí é unha variable nova. É dicir, pode ser estafa, pode non selo, pero a outro lado, agora sempre hai alguén que responde e posibilita moito máis que antes pasar ao acto calqueira cuestión que antes normalmente quedaba velada. O que penso é que, sin dúbida, e vendo un pouco os delitos como foron evolucionando en todos esta última, dende o principio de século, vamos.
Internet, en definitiva, o que é un facilitador. Facilitador para as cosas boas, pero tamén para as malas, evidentemente. Precisamente é eso, é dicir, a quen lle gusta o canibalismo, pois non te podías anunciar. Pero mesmo, por exemplo, co tema da pornografía infantil. É dicir, o incremento foi exponencial. E aínda que cada ano o Corpo Nacional de Policía pois fai un montón de operacións onde é detida un montón de xente, onde efectivamente despois son condeados e tal, é igual, é dicir, o consumidor sigue consumindo, o que consume non produce porque non ten acceso aos cativos, é dicir, é un facilitador, e non solamente este tipo de delictivos, senón outros moitos. A mellor as conductas criminais non aumentaron, o que facilita a difusión ou a comunicación, evidentemente, entre millóns de persoas, que antes era moito máis complexa. Sí, antes tamén había pederastas, claro, pero efectivamente, o que quería... Bueno, os pederastas, vamos a ver, isto é o que ten a cuestión pulsional, que cando alguén está realmente tomado por esa pulsión, é moi difícil que non a leve adiante. Pois antes sería buscando un neno nun calexón e agora ten este facilitador. Pero Ese o facilitamos nós, porque estamos poñendo fotos dos nosos fillos nas redes, moitas veces que poden acceder este tipo de persoas que son auténticos depredadores. Eu creo que o tema de, cando falaba antes, que trasladamos a vida á nube, non só me refería ás contas bancarias ou ás cousas que facemos pois administrativamente, senón tamén a nosa propia vida. Estamos dando demasiados datos a eses delincuentes que antes tiñan que traballar moito para poder conseguir unha investigación social de quen era esa persona, o nome e tal, e nós lle estamos facilitando. Eu moitas veces eu non poño fotos da miña filla nas redes sociais porque considero que estou expoñendo a ese peligro. Coñendo antes o testigo que ti falabas do caníbal, non? É curioso ver como falamos outra vez da Deep ou Dark Web como algo super peligroso, pero o caníbal contactou por a Clearnet, por internet de toda a vida. Por internet normal. Claro, a xente pensa que a Dark Web é algo que estás super cheo de cousas ilegales, pero que internet tamén. É dicir, a día de hoxe hai un montón de páxinas de Facebook que son incitadoras a pederastia, pero que como non están cruzando a esa barrera legal, Facebook incluso moitas veces, ti as denuncias, eles non fan nada. Quen fala de Facebook, fala de Instagram, e fala destas redes, incluso TikTok, etc. Non? Que hai moitísima difusión o roce da pederastia, onde está o ilegal. É dicir, claro, se poño unha nena de 5 anos desnuda en poses suxerentes é algo que todo o mundo chama a atención. Pero igual que me chama a mi atención que este desnuda, chama a mi atención unha nena con bikini, maquillada en poses suxerentes, estou dicindo, aquí hai algo raro detrás. Un pouco que no seu día o fixo, a revista de moda, foi un pouco escandaloso, non? Porque efectivamente fixo un desfile, non, eran fotos, pero claramente vestindo a nenas dunha maneira que podía suxerir isto. De todas maneiras, a nivel dun apunte clínico fundamental, ás veces se confunda a pedofilia coa pederastia. A pedofilia é aquel suxeito que se excita con imaxes de menores de idade, que ten fantasías con isto. Pero a diferencia, o pederasta pasa ao acto iso. Digo para distinguir isto porque hai que facer unha distinción fina. Se alguén ten fantasías que non son precisamente edificantes, non? É obvio, pero as mantén no ámbito de non pasalas ao acto, é unha persoa con unha estruturación subxectiva moi diferente de aquel que pasa ao acto, non? Sí, bueno, como que ten fantasías con asesinar a persoas e non as comete, claro. Vamos a ver, todos nos nosos soños ás veces somos criminales. Claro, sí. Na mente o asesino, chamase o noso programa. Bueno, falabades, saiu aquí o tema da Dark Web, da Deep Web, de todo o que se move, non? Falaba hoy deses baixos fondos de internet, que supoño que hai moita capacidade delictiva, outra que non hai, moitos cartos movéndose.
moito traballo para as forzas de seguridade, unha lei que ten que ir por detrás. Así, máis ou menos, grosso modo, funciona internet cando levantamos as alfombras. Aínda que non é frecuente, en Galicia contrátanse sicarios. No caso do asasinato de Bernardino Pousa, a contratación tivo lugar nun clube de alterne. Pero moitos tratos con estes criminais por encargo prodúcense na Internet profunda, máis coñecida como a Deep Web. A Deep Web é o espazo de Internet no que están todos os contidos que non se poden atopar nos motores de busca tradicionais. Acceder a eles garante o anonimato, xa que os usuarios que navegan por ela non deixan rastro dos seus movementos. Estímase que aproximadamente o 96% do contido da Internet está na Deep Web, é dicir, que a punta do iceberg visible para todo o mundo é tan só do 4%. Neste gran contedor están tamén os contidos e as actividades ilícitas, que ocupan o 0,01% deste submundo. Un espazo dentro da Deep Web con nome propio, Dark Web. Nela atópase o mercado negro no que se venden armas, drogas e datos persoais. Tamén no que é posible contratar un sicario ou acceder á pornografía infantil. A lista é longa. Ata que punto se pode controlar todo o que se move nos baixos fondos da Internet? Cales das actividades que ali levan a cabo son legais e cales non? Difícil, supoño, por portas ao mar, como decimos aquí, non portas ao océano. Sí, xusto. Imposible. Bueno, primeiro, quero facer un pequeno apunte. Falábamos antes na imaxe foros de hackers. Os foros de hackers, a gran maioría da comunidade de hacker está en Clear. O sea, somos persoas que traballamos normalmente e que temos unhas grandes comunidades, o que hai é foros de criminales. Claro, hai que facer un poquinho esa distinción, non é moi interesante. Pero sí, falabas ti antes de poñerlle portas ao océano. É imposible, porque eu penso que non se pode fiscalizar internet. É dicir, o que as comunicacións, ti non podes coller e decir, bueno, pois a partir de agora todas as comunicacións absolutamente vanse monitorizar, porque senón estaríamos entrando casi nun ambiente de censura. E incluso en un ambiente de censura, como pode ser China, digamos que a rede Tor, que estamos poñendo moitas cousas negativas, ten moitas positivas, como posibilitar a todos aqueles ciudadanos chinos a acceder a información que non terían no seu país. Exactamente. Porque, claro, se temos que confiar en que todo o gran hermano vai ser bo, pois eu penso que estaríamos tamén cometendo un erro, non? Entón, aí está o debate filosófico. Que facemos? Controlamos? Non controlamos? Quen vigila al vigilante? Gustaríame engadir dúas cousas. A primeira é que, efectivamente, a orixe efectiva deste tipo de redes anónimas foi sortear eses controis gubernamentais, a liberdade de información, etc. E por outra, pero isto daría, creo que para outro programa, é que nós moitas veces somos moi, o que decía Verónica, intentamos ser donos da nosa información, da nosa privacidade, non nos gusta que nos controlen, pero somos nós mesmos os que habilitamos a nosa ubicación, xeolocalización a calquera cousa que entra no noso terminal telefónico, que é calquera cousa menos un terminal, é un ordenador. Accedemos cos nosos datos reais a distintas redes sociais, publicamos onde estamos, é dicir, somos nós mesmos os que, por unha parte, vendemos a nosa información, vendemos gratuitamente, porque ese quere decir, a frase típica é que o produto, cando é gratis, é que o produto somos nós. Pois aí está a resposta. Pero, por outra parte, non queremos eso, pois ese control, etc. E despois, en canto aos delitos ou aos delitos que fundamentalmente podemos atopar en esta, non solamente na Clear Web, no Surface, sino na Dark Web, pois, efectivamente, sí é certo pois que se compran e se vende moneda falsa, cómprase droga, etc. Nos, no ano 18, fixemos unha operación aquí en Coruña que empezou por unha aparición non habitual de billetes de 50 euros, empezaron a funcionar por distintos espacios e zonas da Coruña, e a partir de aí empezamos e collimos o fío bo, e a partir de aí o que chegamos finalmente a toda a investigación pois foi unha organización criminal que o que facía era compraba billetes falsos na Dark Web, despois utilizaba toxicómanos para comprar produtos, facer unha compra-venta de produtos a particulares que vendían produtos de boa fe
pagabanlle cos cartos falsos, e a estes, a súa vez, a estes pasadores de cartos, o que lle pagaba eran droga tamén comprada na dark web. Quero decir, que é un caso real, que un caso é que foi aquí na Coruña, que xa foi xulgado ademais, se foron condenados. O sea que, bueno, cousas pasan. De feito, claro, ti es xefe do grupo de investigación tecnolóxica da policía, creo que cando nacemos nós, probablemente eso non existía, algo pois dos últimos tempos. No, pero bueno, o Corpo Nacional de Policía neste senso foi pioneiro. No ano xa 2002 empezou cun grupo en Madrid que convertise unha sección, despois unha brigada. Pioneiro 2002, que casi pensamos bueno, en hai 20 anos. Pensa que no 2002 íbamos con modem que facía un ruido terrible, cando arrancaban tiñas que desconectar o teléfono para poñerlle allí. Obriga a unha continua... E xa nos, a nivel territorial, en todas as xefaturas de policía, como no caso da Coruña, en moitas comisarias locais tamén, contan con grupos especializados de investigación tecnolóxica. Porque ia preguntar, Santiago, falabas dun caso real, ademais, en Galicia, na Coruña, dos delitos, aquí saíron varios delitos, non? Dos que se moven a través da internet, a internet profunda, cal son os máis habituais, ou que tedes detectados de xeito máis habitual aquí na nosa terra, en Galicia? Que é o máis común que vos atopades? O máis común é o que podes atopar, quero dicir, o tráfico de drogas, por exemplo, a compraventa de drogas. No tráfico de armas hai moita estafa tamén, moitísima estafa, porque non é algo que sexa fácil, non? Pero despois a compraventa de billetes tamén existe, non? Despois outros tipos de... A pornografía infantil, que é outro palo que nos tocamos no grupo, bueno, pois aí, en fin, eso sí que dá para moitas horas de falar. E despois está o terrorismo tamén, non? Que nun caso, quer decir, non somos nós os que nos dedicamos ás investigacións, sino que hai moitas brigadas especializadas na búsqueda do terrorismo, porque é un facilitador, novamente, desas comunicacións, independentemente do lugar do mundo onde esteas. De hecho, hai un caso que se chamou o rei da venta da droga en internet, que non sei se era a través dunha web que creou un estadounidense, un chaval de 31 anos, que creou unha plataforma na que se vendía droga, el cobraba unha comisión e o vendedor liberaba o resto para o vendedor. Es que chegou a ganar cantidades millonarias. É que igual que falábamos antes de que realmente hai moitísima estafa no tema dos sicarios, no tema de drogas non. É difícil comprar grandes cantidades de droga, é dicir, ninguén vai a narcotraficar a través de Silk Road. O que vas a conseguir é un menudeo, é dicir, en vez de baixar e pillarlo o tío da esquina, o vas a recibir na túa casa nun paquete de correos perfectamente sellado, cerrado, e está certificado. Como se fora unha das grandes distribuidoras comerciais, que non vamos a facerlle publicidade. A nivel de calidade, a droga que se vende aí, desos análisis clínicos, ves de quen ven, é dicir, estás realmente comprando un produto premium, non? Casi o mesmo prezo que tes no mercado habitual. Non pensemos que isto é alguén que compra aí e depois revende para sacar unha millonada. Hai xente que revende, pero non saca grandes cartos. Onde se sacan cartos é na falsificación de billetes. Aí sí, porque máis ou menos valen un 40% do seu precio. Outro tema é o da recepción do produto. Antes era moito máis difícil. Claro, además, un servicio non iba a facer a publicidade de FIAU da empresa que estamos todos pensando, claro. Que chega ata a túa casa co que acabas de comprar, se supone que é todo anónimo, por tanto tendrás que ter algo... Sí, pero, é dicir, igual que cando nos compramos en grandes proveedores de China e Internet, compras un artigo que vale máis de 22 euros, ti deberías pagar un IVA, como se dice, uns impostos. E non se pagan. Non porque Correos non os queira cobrar ou porque Hacienda non os queira cobrar, sino porque é tan grande o volumen de correos que chega que é imposible ver todo. Entonces, faise mostreos. Cada droga pase o mismo. É dicir, se ti ves unha carta que vende China perfectamente sellada e cerrada, non van a abrir todas as cartas, porque eso non ule, eso non pasa os escáneres, é dicir, non estás comprando un paquete de heroína que veña así, estás comprando uns gramos que veñan nunha carta, non? Que a mellor vale 100 euros. Claro, pero eu referime, era unha pregunta que che quería facer, se ti estás operando, ou sea, estás navegando na internet oscura, na darknet, se supón que ti non estás no anonimato, non estás facilitando datos. Entonces, como se fai para a recepción? Eu o que leín claro, eu o que leín é que había uns buzóns de correo... Apartados postales. Claro, apartados postales, e aparte que había unha
non sei como lle chamaban, como unha envío en discreto, ¿no? Que era, pues a través de un proveedor conocido se empaquetaba, por exemplo, Amazon ou algún outro destos, e que che chegaba así. Pero claro, digo eu, a dirección, o sea, Traballase moitas veces, se queres, se tes un, digamos, un flujo grande de compra-venta, traballas con muleros. O que faz é coller outra vez, non un sicario, porque por pagar por matar moi pouca xente che vai facer, pero alguén que vai recibir unha PlayStation na túa casa que robade e te vas a pagar 50 euros, bueno, pois a min que, mira, recibín isto, o único que tienen que facer... Bueno, eso tamén é delito. Xusto, xa, pero a xente non se dá... A lei, claro, dicía yo antes a Santiago, os corpos de Forzas de Seguridade de Estado están en continuo, isto cada día cambia. A rede, ao final, falábamos de 20 anos e de moitos delitos que se existían, lóxicamente, que agora tamén se canalizan a través de internet. Na lei pasa exactamente o mesmo. Non, a lei va adaptándose. De feito, hai moitas actuacións que antes non eran delito e que agora, visto que son tan reprobables moralmente como que falábamos antes, que non saliu aquí no debate, pero falábamos antes de comenzalo o tema do sexting ou de astroturfing. Este tipo de delitos non existían, o sea, coas reformas do Código Penal no 2015 e logo posteriormente no 2019 introducíronse. Por qué? Porque son prácticas habituales e que teñen que estar penadas porque generan un malestar ou persuicios na víctima e son tan reprobables moralmente que teñen que estar contemplados no Código Penal. Non sei que peso ten este tipo de delincuencia, Santiago, en Galicia, se todavía é pequeno. Cando digo delincuencia tecnolóxica, por así decirlo, que nace a través xa das redes sociais tamén, como apuntaba agora Verónica, a través de internet. Vai tendo cada vez maior peso, vai gañando peso? O que proliferan sobre todo son as estafas, quero dicir, as utilizacións de numeracións de tarxeta de crédito, que ti tes a tarxeta no bolsillo, de repente apareceche unhos cargos que non sabes nin por qué non. Bueno, eso sí, realmente houve un incremento importante nos últimos anos. Despois, polo demais, pois, si poñemos en proporción a utilizacións os miles de millóns de usuarios de internet e os delitos que se cometen, pois os denunciados, por outra parte, claro, porque o que non se denuncia non existe. As cartas nigerianas non podemos abarcar ou investigar algo que non temos coñecemento, e para eso o que é fundamental é a denuncia, a denuncia na policía, a denuncia ao xudgado, etc. Pero proporcionalmente, bueno, sí incrementouse nos meses de confinamento, por exemplo, que foi unha oportunidade tamén, para os malos, como nos chamamos, foi unha oportunidade, pois eso, de vender moitas bicicletas estáticas inexistentes ou rodillos para a bicicleta que non existían tamén. Pero eu creo que non sei a categoría delictiva exactamente que ten de... Bueno, o sexting foi declarado efectivamente delito a partir do caso Hormigos, non? Pero hai, respecto a este tipo de fenómenos que ademais implican especialmente adolescentes e xóvenes, non? Grooming, sexting, etc. Eu creo que si internet crea algo novo con todo isto. Entre outras cousas, porque facilita o instrumento material, non? Antes, si unha moza facía unha foto espida, unha para levala a revelar, sempre había un problema, non? E outra, os medios de difusión, en todo caso, eran moi materiales, non? Moi apegados ao obxecto material. Todo isto saltou, pero ademais saltou, cambiou a psicoloxía colectiva respecto diso. Internet favorece unha especie de voyerismo serializado. Se non te ven, non existes. E certos mecanismos clásicos como son a necesidade de contar para o outro, se ven especialmente reforzados coas novas tecnoloxías. Por outra parte, é moi fácil que unha persoa
confiando noutra, especialmente se ten unha relación afectiva, especialmente se é nova, confíe parte da súa intimidade a esta persona en forma de imaxes, etc. Bueno, vos facedes a miúdo campañas sobre este tema. Efectivamente, sí. O ámbito escolar, que é o máis importante. Porque é realmente frecuente, bueno, eu traballei 34 anos en saúde mental infantil, entonces, o volume nos últimos anos deste tipo de fenómenos é absolutamente crecente e disparado. Esta idea de que quen perde o seu secreto perde a súa liberdade non está moi interiorizada nos jóvenes de hoxe en día. E sempre no momento paixoal, como proba de amor, como é fácil ceder imaxes. Ademais, eu creo que un problema engadido e moi importante é que o acceso á tecnoloxía cada vez prodúcese en unha edade máis temprana. Máis temprana. Entón, claro, a cabeza que ten un cativo de 13-14 anos non é a mesma que ten un de 8 anos. E nos temos víctimas de grooming con 8 anos. É dicir, que fai un neno con 8 anos cun teléfono na habitación a 1 da mañá? Non o sei, realmente. Bueno, sí o sei, claro. É moi fácil doblegar esa voluntade, está claro. Logo está este outro elemento de que esas imaxes moitas veces son imborrables. Absolutamente. Es decir, que se perde absolutamente o control sobre elas. Claro. Sobre elas. Eu comentaba... Sí, no, pero decía simplemente porque sí me parece que hai algo da psicología colectiva, do voyerismo, do exhibicionismo xeralizado, que é un síntoma actual da civilización favorecido polas novas tecnologías. Probablemente sí. Apoiando un pouco o que ti decías, o problema que temos ademais é de que cando facilitamos a tecnoloxía aos rapaces e rapazas é que non hai unha formación, non hai unha concienciación. Nos pensamos que, bueno, o rapaz sabe manexar o móvil, xa sabe usar o móvil, e non sabe manexar o teléfono, sabe manexar a tecnoloxía. Pero se non lle damos as guías, e non os educamos, e non os axudamos a que eles entendan que poden facer, que non poden facer, ou que deben facer, é moi difícil que despois pensemos que vayan a ter un comportamento exemplar. E se non hai unha educación desde casa, ou xa desde os organismos sí que as hai, porque a policía fai campañas, ou digamos que o organismo gubernamental fai a súa parte, pero moitas veces desde casa xa se hecho por descoñecemento ou por simplemente falta de interés. Porque temos a sensación de que os que somos pais de nenos pequenos a veces deixamos unha tablet ou un teléfono móvil como quen deixa un Playmobil. Hai unha diferencia notable, cada vez máis, pero non nenos de 8 anos, de 2, de 3 e de 4, coa tablet, co móvil. De todas maneiras, hai que saber que todas as campañas de información, de ilustración sobre este tema son imprescindibles, pero hai moitos. O ser humano non basta coñecer algo para que o siga. Non basta estar advertido de como se produce un embarazo para que non se produzcan embarazos non desexados. Eso podía ser de outra época, non? Hai que advertir dos riscos de Internet e ao mesmo tempo saber que hai un empuje no ser humano para facer o que por outra parte sabe que pode traerlle problemas. Claro, sí, desde logo. Estamos rematando xa nos compases finais, fixo corto, que sí? Xa fixo corto o tempo. De Namento Asesino, ia preguntarlle eu a Santiago, dándolle a volta ao que estamos a reflexionar, se tamén para os asesinos, se para os homicidas, o avance das redes, o avance de Internet, lles permite mellorar as súas técnicas, sobre todo, quero pensar para a delincuencia organizada, para as grandes mafias, para ese tipo de tramas, ter máis información que nunca, ter máis acceso que nunca a tantas cousas, permite que cada vez os criminais sexan mellores cando se propón facelo ou non? Sí, a ver, volvemos ao de antes, é un facilitador para todo o mundo. Para os que estamos no lado bo, está ben, pero para os que están do outro lado da barreira, pois tamén é un facilitador. Acceden a máis información, a máis métodos, a máis útiles, podíamos así decir, non? Pero, bueno, eu quero pensar que os que estamos no lado bo somos máis, estamos formados, temos ganas, estamos aquí para intentar, non sei se evitar que... Temos un pouco máis controlado o noso lado malo.
Bueno, tamén é verdade. Sí, porque lado malo temos todos, efectivamente. Pero bueno, falaba desde o punto de vista policial, xa non. Bueno, non sei que nos ten hoxe preparado Miguel Anxo Fernández. De feito, así, viñase a cabeza porque ademais é unha das iconos do mundo do cine, especialmente para a xente da miña xeneración. Samuel L. Jackson e John Travolta daquela non tiñan acceso a internet porque a película é de principios da década dos 90. Pulp Fiction, unha das obras que falaba precisamente de sicarios. A ver que nos trae hoxe, Olladas ao espanto, Miguel Anxo Fernández, Sicarios. A verba sicario é unha verba relativamente nova, que nace sobre todo a sombra do narcotráfico e que, bueno, de alguna maneira xa se convirte case que tamén nun subxénero dentro do thriller e do cinema de acción. Pero realmente nas orixes do cine a figura do sicario xa existía, que eran senón os matóns ao servicio dos mafiosos, que eran senón os asasinos a soldo. Esa figura agora realmente está xa moito máis dimensionada porque é un asasino que mata por cartos, un profesional que vai por libre. Pero hai unha película que ademais que se titula Sicario, recente, de Denis Villeneuve, que está ambientada ademais na loita da DEA contra un cártel mexicano da droga. E aquí temos a un sicario, Benicio del Toro. No eres estadounidense. ¿Para quién trabajas ahora? Voy a donde me manda. Bienvenida a Juárez. É un sicario que non actúa por cartos, actúa por vinganza. A súa familia foi asesinada por un cártel. E entón el vai ser a motivación que vai ter. É outra forma de ser do sicario, non quere cartos, quere vinganza. Outra película tamén interesante neste sentido, xa é máis de ficción, é Colateral. Colateral é unha película de Michael Mann no que Tom Cruise dá un xiro brutal á súa carreira e se convirte nun sicario que viaxa a Los Ángeles de noite, aluga un taxi, realmente secuestra o taxi, e vai nas diferentes paradas, o taxista vai no levando a onde vai a cometer os crimes. Pero ao mesmo tempo, nesa trayectoria que vai facendo, subido no taxi, o sicario vai confesándose, vai dicíndolle cousas ao taxista. E é unha forma moi curiosa, moi suxerente de entrar na psique do sicario. Por que actúo? Por que mato? Porque non son de outra maneira. E remato con outra película curiosa que trata a figura do sicario, pero que non aparece en ningún momento que sea sicario, que non é País para viejos. A película xa moi recordada dos irmáns Coen con un Javier Bardem memorable. Tan memorable que levou o Óscar. Estoy buscando a Llewellyn Moss. ¿Ha ido a su caravana? Sí. El fai aí de sicario, é un asasino evidentemente por encargo, pero que ten unha particularidade, dalle ás vítimas a oportunidade de non morrer. O mellor botando unha moneda a cara ou cruz. ¿Qué es lo máximo que ha perdido a cara o cruz? E logo mata cunha bombona, mata das formas máis horrorosas e horrendas que se lle poden ocurrir con un careto impresionante. Evidentemente, dentro deste dibuixo que fan os Coen hai moito de parodia tamén, hai moito humor negro. Pero é tamén outro xiro. Son tres películas que creo que ofrecen tres perspectivas moi distintas do sicario convencional que o cine está manoseando con moita frecuencia. Miguel Anxo Fernández, esas olladas ao espanto, sempre algo que tomar nota, sempre hai algunha que se nos escapou, bueno, é sempre ben fiada, non? Oxe, falando de sicarios e de asasinos. Temos que ir rematando, non sei se queres decir algo máis, moi brevemente, porque o noso tempo está por hoxe concluído, falando de sicarios, e profundizando tamén na rede, porque ás veces a forma de chegar ata eles, como comprobamos, en ese gran mundo que é Internet, cada vez máis grande. Santiago Reboiras, inspector, xefe do Grupo de Investigación Tecnolóxica da Policía, un placer. Moitas gracias. A conversa, gracias por estar connosco. Verónica Suárez, abogada. Moitas gracias, Verónica, por acompañarnos. Manuel Fernández Blanco, psicoanalista, psicólogo clínico.
moitas gracias. Un placer. Bernardo Viqueira, que enxeñeiro, experto además en ciberseguridade, gracias tamén pola compaña. Non vou moi tranquilo co dos 500 euros, casi máis co de que son case todo fraudes, por así decirlo, non? Que quen pretenda matarnos por 500 euros, pois máis probable que acabe sendo estafado. Grazas a cada un dos compañeiros que fixeron posible este programa, o de hoxe, no que falamos de sicarios a raíz dese caso en Verín, o de Bernardino Pousa. Quedamos a bordo para seguir traballando, como sempre, na mente do asesino. Voltamos pronto.